no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar, na que lles falaremos dos comisos realizados polos gardacostas de Galicia nun cocedeiro de Cambados. Daremoslle conta tamén das melloras previstas por portos en Cabo de Cruz e falaremos da última proba da triple coroa Illas Atlánticas. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. Gardacostas comisou máis de 2 toneladas de berberecho ilegal localizado nun control contra estas prácticas nun cocedoiro de Cambados. Praga de algas nas confrarías arousáns que se ven obrigadas a traballar arreo para retiralas e evitar así que morra o marisco. Balance máis que positivo para o Porto Deportivo de Muros, que liderou o ranking galego de recepción de embarcacións durante o mes de xuño. Iniciamos o noso programa cunha tráxica nova, a morte dunha muller mentres faenaba nas inmediacións de Cabo Corrubedo. A muller falecida, unha veciña de Lousame de 55 anos con iniciais ACC, atopábase pescando nunha zona rochosa a uns 500 metros do faro de Corrubedo, coñecida como Iteira dos Corvos. Pasada unha do mediodía comezou a sentirse indisposta, polo que o seu home dou aviso aos servizos de emerxencia. Recibimos un aviso do 112 indicándonos que o 061 nos solicitaba para un acantilado na zona do faro de Corrubedo. Indicaronnos que sobre uns 500 metros máis alonsado do propio cabo do faro e nos dixeron que, que estaban realizando unha reanimación cardiopulmonar, que había unha persoa que estaba nun dos acantilados, como indiquei antes. Inmediatamente nos diriximos ao lugar. A pesar da rápida intervención dos equipos sanitarios que accederon ao lugar para practicarlle as manobras de reanimación, a muller faleceu por parada cardiorrespiratoria. Non necesitamos, en principio, facer ningún tipo de instalación de rescate en altura, pero si as pedras, como sabemos, son moi esvaradizas, non? A zona onde é, e aparte que hai que ter en conta que o acceso de vehículos nin todoterreos, nin ningún tipo é imposible hasta a propia zona daqui do faro. Entonces houve que facer varios relevos entre todos para finalmente chegar aquí ao punto. Ademais das dotacións de bombeiros de Ribeira e Boiro e o Grupo Municipal de Emerxencias participaron no operativo axentes dos corpos da Policía Nacional e local. Novo golpe contra o furtivismo. Gardacostas de Galicia comisou máis de 2 toneladas de berberecho ilegal nun cocedoiro en Cambados. Máis de 2 toneladas de berberecho ilegal foron comisados polo Servizo de Gardacostas de Galicia. Os axentes localizaron o molusco durante un control contra o furtivismo realizado nun cocedoiro de Cambados. Que era berberecho de procedencia de fora de Galicia, pero sí que é unha fórmula máis de fraude ao consumidor e que eu quero felicitar a todas as forzas e corpos de seguridade do Estado e tamén ao Servicio de Guardacostas de Galicia por inmenso esforzo que están a facer para detectar todo este tipo de irregularidades e traballar na máxima defensa do noso sector profesional. Na actuación, os axentes inspeccionaron toda a mercadoría das instalacións e comprobaron que había máis de 2.100 kilos de berberecho que carecía de documentación que amparara a súa procedencia, polo que
decidiron requisalo. Así as cousas, parece que o destino final do molusco era unha terceira empresa. O que cometa as irregularidades me dá igual sexa quen sexa, non? A lei está para ir contra todos os que infrinxen e, como digo eu, é unha vía máis de furtivismo, non? O operativo enmárcase no conxunto de controis que a diario efectúa o Servizo de Gardacostas para evitar a extracción e comercialización ilegal de produtos pesqueiros e marisqueiros. Só en 2 inspeccións da semana pasada os axentes comisaron 21 toneladas de peixe. As confrarías de Arousa traballan a arreo estes días para retirar as algas que se acumulan sobre os areais, evitando así que asfixien o marisco. Aínda que a presenza de algas nos areais é habitual, as altas temperaturas das últimas semanas propiciaron a proliferación desta especie que está a afectar as concesións marisqueiras. As zonas da pé, eu estuve indagando o de sempre, non temos moito, temos aquí ao lado do molle comercial nos Rapuciños, diante do que era a fábrica de Franco, e o que é diante do mercado de abastos dali na praia dos Areais. Agora, a flote sí que temos. As confrarías traballan a reo para retirar os centos de kilos que se acumulan sobre a area, provocando a morte do marisco. Mentres que na zona de Muros e Noia estáse a acumular a coñecida como leituga, que se retira con maior facilidade, noutras concesións arousás, como é o caso da Pobra, están a verse afectados polo pelo. Esta especie supón maior problema, xa que unha vez morta se deposita no fondo, acabando con todo o marisco na superficie afectada. Mientras o pelo está vivo, mantense a un par de centímetros, 3 centímetros do fondo, entonces sole circular agua e non morre. O problema é cando traballas encima e lle deixas caer o resto dos cascallos e máis o resto da area. Entón, iso sí xa queda no fondo pousado, entonces aí non respira o marisco e morre. O cachiño ese, se é 1 metro, se é 2, aí morre, porque queda todo embolado, entonces nada. Non é o mesmo que a lechuga que lle chamamos nós, que a lechuga para embolar, pois, con máis fina, pois o marisco pode sacalo se fon para respirar, pero neste pelo unha manta 2-3 centímetros de gordo, entonces é imposible. Mentre está flotando, o marisco está vivo, pero dunha vez que pousa no chan, o que estamos facendo, como este ano non podemos sacar o barco para limpar, pois decideuse que cada mariñeiro estuvera sacando, pero bueno, non hai moita colaboración, sacan pouquiños o verdaño, como digo eu, pa terra. Dado que se trata dun fenómeno natural provocado polas condicións climatolóxicas, non se pode previr nin evitar. En ciclos naturais hai anos que veñen moitísimo e outros anos que veñen menos. Uns anos tropezan nunhas pedras e quedan enganchados e outros anos veñenche pa terra todo. Iso é cíclico. O argazo ven sempre. A única solución é redobrar os esforzos para retirar este manto que día a día cubre novamente os areais e agardar a chegada de temporais no mar. A este respecto, a Consellería do Mar xa ten habilitado unha liña de axudas para levar a cabo actuacións de recuperación das zonas de produción, moitas delas destinadas á retirada das algas. Por outra banda, estánse a estudar novas vías para o aproveitamento destas algas retiradas, como sustrato para superficies agrarias ou forestais. Teñen habilitadas diversas medidas. Unha delas é unha convocatoria de orden de axudas para procesos de recuperación das zonas de produción e moitas cofradías teñen desenvolvido proxectos financiados pola propia administración que consisten na retirada das algas e tamén estamos buscando vías de aproveitamento destas algas, xa sexa como recuperación de suelos arrasados polos incendios ou ben como recuperación de sustratos para terras agrarias, non? Hai xa proxectos que están en marcha, temos algunha empresa en Galicia que xa está fabricando algún abono ecolóxico producido como elemento fundamental as algas de Ribazón e esa nas líneas nas que levamos tempo xa traballando. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Portos de Galicia investirá máis de 40.000 euros na mellora da sinalización e da seguridade no peirao de Cabo de Cruz.
Nos próximos días darán comezo as obras de conservación e mantemento das instalacións portuarias de Cabo de Cruz, nas que a Consellería do Mar investirá máis de 40.000 euros. As actuacións principais consistirán na sinalización horizontal e vertical, tanto nos viais de acceso como na esplanada portuaria, a reparación de distintos elementos do cantil como as anelas de amarre ou vitas. Tamén se procederá ao asfaltado dunha superficie de aproximadamente 100 metros cadrados para incrementar a seguridade viaria. Portos de Galicia iniciará ademais nas próximas semanas as obras de reforzo e mellora da escolleira e do espaldón para paliar os danos ocasionados polos temporais e garantir a seguridade das embarcacións que amarran no interior da dársena. Boas cifras para o Porto Deportivo de Muros, que lidera o ranking galego na recepción de embarcacións. Os datos aportados por Portos de Galicia supoñen un incremento de preto dun 40% con respecto ao ano pasado e sitúan ao Porto Muradán como líder das instalacións náutico-recreativas en recepción de embarcacións. Ademais, os atractivos turísticos que Muros ofrece por si só tamén teñen contribuído a estas boas cifras outras iniciativas globais que tiveron a este porto na súa ruta. É o caso, por exemplo, da travesía Navega el Camino, onde máis de 100 persoas que realizaron parte do Camiño de Santiago por mar recalaron en Muros. Recibimos os participantes desta travesía Navega el Camino, que aquí chegaron a Muros unhas 20-22 embarcacións de 32 que saíron de Hondarribia, que fixeron o Camiño de Santiago a vela por mar, atracaron aquí en Muros e logo foron a facer os últimos kilómetros a pé dende o Monte de Gozo ata a Catedral, onde lles deron a Compostelana. Foi un evento importante porque trouxo a Muros máis de 100 persoas que viñan facendo o camiño e que moitas delas se quedaron en Muros uns días, algunhas incluso están pensando en deixar a súa embarcación todo o ano no Porto Deportivo que temos en Muros. O éxito desta iniciativa pon de relevancia novamente a necesidade de oficializar o camiño inglés de Muros a Santiago, que os concellos da comarca levan tempo reclamando polo seu papel histórico como porto de Compostela. Nos deu a posibilidade tamén de visibilizar ese proxecto importantísimo que temos en Muros, e non só en Muros, en todos os concellos que van de Muros a Santiago, ese proxecto tan interesante que é o Camiño Inglés de Muros a Santiago, que estamos pelexando por oficializar, non? Ese camiño do que hai vestixios e do que se está recabando documentación para conseguir que se vexa oficializado este camiño, porque a verdade é que sería máis que interesante e moi beneficioso para Muros poder facer parte do camiño por mar, atracar en Muros e logo poder continuar o camiño xa dende o propio Muros por terra ata Santiago. Os bons datos por mar tradúcense tamén en terra, xa que as visitas rexistradas na Oficina de Turismo durante o mes de xullo duplican as do pasado ano, e semella que agosto vai pechar na mesma liña. Compre lembrar ademais que o Concello oferta durante todo o ano 4 visitas guiadas: o casco histórico, o Muiño de Mareas, os petroglifos e a Montelouro e a Lagoa de Louro. Son visitas guiadas donde as guías saben moi ben do que falan, porque é xente moi formada e preparada e que lles gusta ademais non só o traballo turístico, senón a temática en cuestión. A visita guiada de Louro faina unha técnica de medio ambiente que ademais é de Louro, e as outras visitas guiadas as fan dúas persoas que son de aquí de Muros, e unha delas ademais é historiadora de arte e fixo o traballo de campo nos petroglifos, co cal, saben perfectamente de que están falando, e iso nótase nas visitas guiadas que fan. No verán incrementamos o número de informadores turísticos, pasamos de 2 a 6. Rematamos o noso espazo por hoxe dándolles conta da travesía a nado que se vai desenvolver entre Sálvora e Vilagarcía. Trátase da última das probas da Triple Coroa Illas Atlánticas. Así despedimos o noso informar desta semana. Lembren que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. 28 kilómetros separan a illa de Sálvora e Vilagarcía, a distancia que este sábado aspiran a completar os 115 nadadores que participarán na terceira e última proba da Triple Coroa das Illas Atlánticas. Son 28 kilómetros a nado, es una de las pruebas más largas y duras y exigentes de Europa. Van a venir 115 nadadores de 14 comunidades autónomas de España, Portugal y Argentina, con edades comprendidas entre los 20 años, que es Sofía Suárez, que está por aquí con nosotros, y
y Antonio Rodríguez Yáñez, que es el nadador más veterano, que tiene 69 años. A intención da organización é dar comezo a proba ás 9:15 da mañá, saindo dende a praia do Almacén en Sálvora. A chegada será a praia da Compostela en Vilagarcía. Iremos saliendo en 4 grupos de nado y la llegada de los primeros nadadores está prevista sobre las 4:30, 5:15 de la tarde. Hemos desarrollado un dispositivo de seguridad muy importante, muy fuerte, en el que van a participar cerca de 200 personas, tanto en mar como en tierra. Hemos contado con la colaboración de 9 ayuntamientos de la Ría de Arousa, con 40 embarcaciones, 5 motos acuáticas, 45 kayakistas e, bueno, un amplio equipo médico. Hugo Ribeiro é o máximo favorito para facerse coa vitoria nesta proba, título que se sumaría aos que xa conseguiu nas outras dúas que compoñen a Triple Coroa. La Triple Corona consta de 3 pruebas que se vienen celebrando desde el 2015, con la primera prueba entre Ons y San Senxo, que fueron 13 kilómetros. El año pasado hicimos Ties Bayona 16 y este año hacemos la de 28 kilómetros, que es la más larga y dura de las 3. E hai 73 nadadores que aspiran a completar la Triple Corona. O percorrido terá outros atractivos. De feito, os nadadores estarán acompañados por 6 embarcacións tradicionais. Para as súas familias, a organización ten preparadas visitas ás illas de Sálvora e Cortegada. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.